Cada vez máis localidades galegas contan cun carril bici. O do Milladoiro en Ames está case listo. Os ciclistas aínda non empezaron a circular por el, pero xa hai condutores descontentos, Dolores. Sí, pois así a esta hora os traballadores ultiman o pintado deste vial para ciclistas do Milladoiro, que estará totalmente operativo a partir do luns. Dase a circunstancia de que os ciclistas aínda non estrenaron, pero si o fixeron algún condutor que aparcou de forma indebida o seu coche e algún saíulle caro. A Policía Local xa puxo 8 sancións, 200 euros, 100 euros de pronto pago. Os axentes aseguran que deron 3 meses para acomodarse á nova situación, que necesitaban o vial libre para poder facer as obras e que nesta zona xa non se podía estacionar con anterioridade. Tivemos que poñer algunhas sancións porque isto empezaron a pintar xa a primeiros de abril, tiveron poñendo cartéis anunciando para que retiraran os vehículos para poder proceder ao pintado. Houve vehículos que fixeron caso omiso das indicacións e evidentemente non nos quedou máis solución que poder denuncialos. Estamos falando de 8 sancións nada máis. Estacionar un carril bici son 200 euros de sanción. As explicacións do axente non convencen de todo a condutores como Fran, que frecuenta a zona coa súa furgoneta de traballo e o luns recibiu unha sanción por estacionar o vehículo neste carril bici. É o que hai. Donde está marcando agora, pero bueno, aquí 200 pavazos. Eu penso que non danos moitos problemas para aparcar. Que traballamos fastídenos bastante. Independentemente do carril bici, como carril bici, hai 2 liñas continuas, xa non se podría estacionar en ningún mato. De feito, deixouse este prazo que levan 3 meses facendo uso do estacionamento, pero bueno, indicouse con cartéis que non se podía estacionar e tal, pero bueno, non nos quedou outro motivo que poder sancionar. Entre os residentes nesta vila limítrofe con Santiago, as opinións son enfrontadas. Claro que es necesario, es un carril para que los chicos de las bicicletas que hacen deporte de bicicleta que tengan su acceso completamente a la avenida de Rosalía de Castro. Por aquí non creo que teña moita utilidade. Aparte, a estrada sempre está chea de coches, de camións, non hai tampouco moitos ciclistas por esta zona. Eu creo que é unha medida bastante interesante tendo en conta que Milladoiro queda tan cerca de Santiago e máis tendo en conta que para camiñar non hai opción, pero bueno, ir en bici ainda é asequible, eu creo. Paralelo ao carril bici queda unha zona de estacionamento cun máximo de 20 minutos para carga e descarga e a parada de taxis. Estamos traballando, onde o meto despois. Faime falta algo do coche que vou a 1 kilómetro a buscalo. A partir do luns que abre o vial, ciclistas e condutores estarán obrigados a unha convivencia no uso desta vía Rosalía de Castro de acceso á localidade.